Ben, bos días a todos e a todas. Vicepresidente da Cámara de Braga, técnicos e autoridades do Concello de Braga, benvidos ao Concello do Grove. Portugal para nós é importante, para a festa do marisco máis importante aínda, porque temos que reconocer que os visitantes dos de maior número son os que proveñen de Portugal. De tal xeito que xa fai uns cuantos anos se decide, eu creo que moi acertadamente, facer unha homenaxe a Portugal, convidando a que en este día, este primeiro sábado da festa ao marisco, podamos compartir este día pois con un concello. E neste ano, a verdad que estamos contentos de recibir o Concello de Braga. Para todos os galegos, Braga significa algo moi especial, algo moi familiar e algo que nos mantén en esas relacións afectivas, esas relacións de amistade e desde logo, desde hoxe ademais pensamos tamén que relaciones institucionales co Concello de Braga. Primeiramente, polo tanto, voulle ceder a palabra ao concelleiro de Turismo, Jorge Olleros, que vai a dar lectura ao convenio que entre o Concello do Grove e o Concello de Braga vamos a asinar para iniciar pois unha relación institucional no ámbito <coughs> da cultura, no ámbito social de forma extensa e que esperamos que nos leve aos dous concellos, bueno, pois a compartir actuacións e momentos máis alá do día de hoxe. Jorge. Bos días a todos, alcalde de Grove, vicepresidente, representante da Cámara de Braga, a todos e a todas, bos días. Vou a dar paso á lectura do protocolo de colaboración institucional entre a Cámara Municipal de Braga e o Concello do Grove. Cláusulas. A primeira, potenciar as relacións entre o Concello do Grove e a Cámara Municipal de Braga, fomentando os intercambios turísticos, gastronómicos, comerciais, industriais e culturais entre ambos municipios. Segundo, colaborar en calquera evento que sexa de interese para os intereses dos representados polos asinantes deste convenio. Terceiro, a Cámara Municipal de Braga comprométese a colaborar co Concello de Grove para potenciar a promoción turística, gastronómica, cultural, comercial, industrial, feiral, etc. de dito municipio en Portugal. Cuarto, o Concello do Grove comprométese a colaborar coa Cámara Municipal de Braga para potenciar a promoción turística, gastronómica, cultural, comercial, industrial, feiral, etc. de dito municipio en Galicia. Quinto e último, este convenio terá unha duración dun ano contado a partir da data de asinatura e prorrogarase automáticamente por períodos iguais, salvo renuncia expresa de algunha das partes, que deberá ser comunicada por escrito cunha antelación mínima de 3 meses en O Grove a 2 de outubro de 2010. O vicepresidente da Cámara e o alcalde do Concello de Grove. Moi ben, pois entonces vamos a proceder a asinar. Este convenio que espero que desde hoxe iniciemos unha boa relación entre ambas ganas. Caro amigo alcaide Dom José Cacabelos Rico, conselheiro de Turismo, conselheiros, vicepresidente, as minhas primeiras palavras são de agradecimento pelo convite que nos foi endereçado à Câmara Municipal de Braga para hoje celebrarmos este protocolo de colaboração institucional entre estas duas cidades. Vi hoje, quando entrei aqui na Casa do Concelho, que esta festa do marisco já se realiza desde 1963. E, de facto, marca uma forma muito peculiar de estar e traz, acima de tudo, digamos, um dos vetores que são importantes. Sabemos que a gastronomia e a forma como a associamos, como fazemos festa, no conceito da gastronomia, é uma forma de potenciarmos uma atração turística que acaba por validar todo um tecido socioeconómico, designadamente em O Grove, Que tem toda a indústria muito baseada e alicerçada naquilo que é a vossa componente turística. É nisto que nós queremos colaborar, neste tipo de intercâmbio, levando o nome de O Grove a Braga, e querendo também que Braga esteja aqui em O Grove. Queria-vos agradecer esta oportunidade. O Grove já era, mas a partir de hoje passa a ser uma cidade irmã. Estamos perto, fazemos parte da mesma euro-região e de certeza que com este trilhar, com esta forma fraterna de trabalharmos e de nos envolvermos neste tipo de convénios e de protocolos, é o caminho que temos que fazer e é, no fundo, o desafio que a Europa nos coloca, que as regiões da Europa se cruzem e que juntas consigam trazer acima aquilo que são as suas reais potencialidades e os seus recursos endógenos. Muito obrigado a todos e espero que o Dia de Portugal fique hoje e deste ano bem marcado com uma cidade que de certeza tem os seus valores históricos e ancestrais e culturais muito enraizados e que fica aqui a palavra de facto amiga de dois povos que já são irmãos há muito tempo. Muito obrigado.